Esta fortaleza fue escenario de múltiples guerras por desencontros no pasado. Sin embargo, desde fai xa moitos anos, o recinto de Monte Real sirve para dar acollida a xente que quere visitarnos, sempre cos brazos abertos, especialmente os nosos irmáns os portugueses. O feito de que a festa máis importante de Baiona e considerada festa de interese turístico nacional sexa arribada, que celebraremos este ano nos próximos 1 e 2 de marzo, indica que o sentido do baionés é un sentido de acollida, de reencontro cos amigos. E coincidimos tamén con eses enormes intelectuais portugueses de nacemento e íberos de corazón, Fernando Pessoa e José Saramago, en que a unidade nos fortalece. A Iberia, a balsa de pedra. A mellora das comunicacións, a innovación, a sostenibilidade, as políticas sociais e o camiño portugués a Santiago nas súas variantes polo interior e pola costa deben ser obxectivos comuns e prioritarios. Hoxe, Baiona vístese de gala para recibir os representantes dos povos de Galicia e norte de Portugal. Gracias a todos por estar hoxe aquí e por loitar por mellorar as condicións de vida de nosos cidadáns. Benvidos a Baiona, benvidos a seu fogar. Moitas gracias. Aínda que xa felizmente superadas, non hai tanto tempo que o proxecto común europeo se situou no epicentro de algunhas tensións políticas. Nos peores momentos da crise, alzáronse voces que sinalaban as institucións comunitarias como culpables do debir económico e clamaban mesmo polo desmembramento da Unión. Xusto en fronte, outros reclamábamos máis Europa e fixo falta pouco tempo para acreditar a razón. Galicia e Portugal non dubidamos nunca de que a cooperación e a integración son as ferramentas máis eficaces para avanzar tamén en época de forte crise económica. Sabíamolo porque nos resultaron útiles nas etapas máis prósperas das nosas respectivas historias, pero tamén estábamos dispostos a que o foran en momentos de dificultades como os que levamos vivindo no último lustro. Neste contexto, asumín hai 3 anos, un 31 de xaneiro do ano 2011, a presidencia da Comunidade de Traballo e transcorrido este tempo, podemos decir, creo, que o norte de Portugal e Galicia temos traballado para blindar a euroregión do escepticismo. En que medida o conseguimos? Poderemos comentalo entre todos ao longo desta mañá, pero permítame que lles dea as 5 principais razóns polas que, na miña opinión, estes últimos anos non teñen pasado en balde pola euroregión, senón que teñen sido enriquecedores. En primer lugar, contamos hoxe con unha euroregión máis ampla, en a que, por tanto, creen e se integran máis cidadáns do Portugal e de Galicia. A Galicia e o norte do Portugal tense sumado Castela e León. Está xa en marcha o proceso para que se una tamén a comunidade do Principado de Asturias e a zona centro de Portugal. Deste xeito, temos sido capaces de ir configurando unha macro-rexión de referencia en Europa que alcanzará 12,5 millóns de habitantes e unha superficie de 184,000 kilómetros cuadrados. En segundo lugar, temos unha euroregión máis organizada e máis eficiente grazas á consolidación da Agrupación Europea de Cooperación Territorial, que iniciou a súa andaina hai 4 anos e que está cumprindo co seu cometido de adecuarse aos novos regulamentos comunitarios e impulsar programas e iniciativas conxuntas cun presuposto que se inspira na austeridade do gasto público. En terceiro lugar, seguimos avanzando na cooperación de proximidade e, ademais de consolidar a euroregión Verín Chaves, a eurocidade Verín Chaves, creamos a eurocidade Valença Tui. De feito, hoxe mesmo, someteremos a votación a incorporación das eurocidades Verín Chaves e Valença Tui como membros
de esta comunidade de traballo. En cuarto lugar, contamos cunha euroregión mellor financiada. Despois da decisión da Unión Europea de aumentar un 30% os fondos destinados á cooperación territorial. A este respecto, quero recoñecer a constancia e a determinación coas que temos traballado todos no seu de Comité de Rexións, porque iso é o que ten permitido, no caso de Galicia, poidamos seguir mantendo fondos estructurais, a pesar de deixar de ser objetivo prioritario en Europa, e, ademais, puidéramos incrementar os fondos transfronteirizos. E, en quinto lugar, tamén contamos cunha euroregión mellor comunicada, porque estamos no camiño de remover as seivas e os obstáculos que a constrinxían tanto na rede de autoestradas, solucionando xa o programa de compatibilidade das peaxes das autoestradas portuguesas, compatibilizando co sistema da telepeaxe das autoestradas galegas, e, ademais, no que se refire especialmente á rede ferroviaria e a facer realidade as aspiracións de que Vigo e Porto estean conectadas por tren en menos de 1 hora e 30 minutos. Neste senso, temos o compromiso do goberno portugués de investir 100 millóns de euros para mellorar a liña entre Porto e Vigo no horizonte do ano 2016-2017, e xa tamén temos o compromiso para este ano 2014 de rematar o tren de alta velocidade do Eixo Atlántico entre A Coruña, Santiago, Pontevedra e Vigo. Ademais, no que se refire á liña entre Nine e Braga e Tui, o Ministerio de Fomento nos confirma a súa vontade para adecuar o tramo gallego entre Guillarei e Tui de xeito simultáneo a Portugal, de acordo coa carta remitida pola Ministra de Fomento o pasado 14 de xaneiro á Xunta de Galicia. Amigas e amigos, ser capaces de consolidar esta estrutura tan potente permítenos e vainos a seguir permitindo desenvolver experiencias transfronteirizas que aínda nos unan máis. Que nos unamos máis no económico, como xa temos feito, por exemplo, no eido da automoción, con plataformas compartidas, ou no eido da investigación coa experiencia do Laboratorio de Nanotecnoloxía de Braga. Que nos unamos máis tamén no eido ambiental, como xa demostramos coa posta en valor conxunta do Parque Xerés Xurés. E que nos unamos máis no cultural, por exemplo, impulsando as nosas respectivas industrias turísticas a través da promoción do camiño portugués a Santiago, para que o que está a piques de asinarse un acordo entre os concellos polos que discurre. Todos eses logros sumados, os que se concretarán de xeito inmediato, son probas palpables de que a árbore que Galicia e o norte de Portugal plantamos xuntos en 1991 é rexia, é fecunda e ten moita vida por diante. Esta nova etapa que abrimos hoxe non é un punto final, nin é un punto e aparte, é un punto e seguido. Un punto e seguido no que simplemente renovamos enerxías para seguir traballando xuntos nunha euroregión unida e perfectamente aliñada cos objetivos da Estrategia Europea 2020. Ademais da cooperación, a folla de ruta comunitaria pon o lente sobre a necesidade de investir en capital humano para reducir drásticamente o abandono escolar e incrementar a formación das novas xeracións, apostando o tempo con determinación pola investigación e pola innovación como ferramentas básicas para a imprescindible mellora da competitividade das nosas economías. Sinálanos a necesidade de ser estrictos na preservación do medio, de desenvolver fórmulas para unha xestión máis eficiente dos recursos naturais e de defender o modelo social europeo loitando contra toda forma de exclusión. Pois ben, fiel reflexo de tales principios é o primeiro Plan de Investimentos Conxuntos 2014-2020 da Euroregión Galicia-Norte de Portugal. Un fito que demostra en sí mesmo que paga a pena seguir traballando a prol da estrutura da cooperación que puxemos en marcha hai máis de 2 décadas. Este plan é froito dunha tarefa tenaz
rigurosa e metódica desenvolvida conxuntamente en Bruselas por Galicia e Portugal dende 2010, na procura de fondos europeos necesarios para avanzar na estrategia da cooperación no novo escenario orzamentario da Unión. Neste senso, a decisión da Unión Europea de aumentar un 30% os fondos destinados á cooperación territorial no novo período supón unha declaración de intencións que convida ao optimismo sobre a validación polas autoridades comunitarias do noso plan de investimentos conxuntos e, polo tanto, sobre a posibilidade de dispor de cofinanciamento para materializálo. O plan de investimentos conxuntos 2014-2020 supón dar un gran salto cualitativo na traxectoria de cooperación entre Galicia e o norte de Portugal e afianza a nosa posición de vanguarda na cohesión territorial europea. Abrimos as portas a unha cooperación de nova xeración e avanzamos nela con determinación. Sen esquecer outras tarefas, poñemos agora o acento sobre as metas fixadas pola Unión Europea cara ao horizonte de 2020. O investimento inmaterial e o capital humano é a auténtica clave do histórico desenvolvemento do vello continente. É aí onde encaixa unha das principais iniciativas da Comunidade de Traballo Galicia Norte e Portugal, orientada a fomentar o intercambio de estudantes e profesores universitarios en ambos territorios, máis alá das coordenadas do programa Erasmus da Unión Europea. O Acordo Interuniversitario da Euroregión, o programa IACOBUS, está chamado a se converter nun referente en un modelo de cooperación universitaria europea. Trátase da semente do que debe chegar a ser o espazo común luso-galaico, un lugar onde xurdan grupos de investigación, nutridos por mozos e técnicos capacitados a ambos lados, e onde agromen os spin-off que se transfiran á empresa e medren en dimensión e diversidade. Precisamente, a implicación de tantos actores da Euroregión quixera destinar esta última parte da miña intervención como presidente da Euroregión. Ningún dos proxectos que concibamos e impulsemos dende esta comunidade de traballo tería sentido sen o respaldo de centenares de axentes, tanto públicos como privados. Sen as universidades, sen os concellos, sen as organizacións empresariais e sindicais da Euroregión, sen tantos cidadáns que mantiveron e manteñen viva a aposta pola cooperación, máis as dificultades, esa fe nas nosas posibilidades, se traballamos xuntos, é o principal valor co que contamos nesta nova etapa que abrimos hoxe e que dirixirá o meu colega Emidio Gómez. Amigo Emidio, é un período decisivo nas relacións entre os nosos territorios. Estou seguro de que as levarás continuo e con éxito, e, dende logo, a saber que contarás sempre coa máxima colaboración do Goberno galego, porque nós, como a vós, tamén queremos máis Europa. Espero e desexo, querido Emidio, que sexas o presidente da Euroregión de Galicia, Norte e Portugal, o presidente que inaugure unha etapa de crecemento económico para ambos dúas rexións, unha etapa de crecemento económico para ambos países, Portugal e España, e que sexas o presidente da Euroregión do crecemento económico. Estou convencido que así o serás. Moitísimas gracias a todos os que traballaron durante estes tres últimos anos, os nosos amigos de Portugal, o Goberno de Galicia, os responsables das institucións municipais que hoxe aquí están, a todos os responsables das institucións provinciais por seguir creendo na colaboración, as organizacións empresariais por seguir apostando pola colaboración permanente con proxectos concretos para unir máis o noso tecido productivo, en definitiva, a todos aqueles que mantemos viva a chama da cooperación dende 1991. Somos a Euroregión máis antigua de Europa e, por iso, hoxe entregamos o testigo con normalidade o noso amigo e o novo presidente da Euroregión, Emidio Gómez. Moitísimas grazas. Como presidente, podía falarnos dos retos desta nova etapa? É uma responsabilidade e uma honra, em primeiro lugar, suceder ao presidente Feijó na presidência da Euroregião.
ainda por cima, de uma região que une o espaço do norte de Portugal e da Galiza, em que, muito honestamente, estando na Galiza e em Baiona, eu me sinto em casa, estando no norte, sinto-me também em casa, e, portanto, eu não distingo os territórios. É um território comum da história, da nossa história comum, e nós vamos trabalhar nos próximos 2 anos, enquanto responsável pela esta região, no sentido que está definido no nosso plano de investimentos comum, que foi anunciado pelo Sr. Vice-Presidente Alfonso Rueda. Fomos capazes de fazer um plano de investimentos comum, fomos capazes de nos entender e fomos capazes de traçar um objetivo simples: ter uma região mais rica, com mais e melhor emprego. É fácil denunciar o objetivo, vai ser um trabalho difícil, mas em momento algum vamos desfocar ou perder o objetivo. E o objetivo é este: uma região mais rica, uma região com mais e melhor emprego, é aquilo que queremos, com aquele conjunto enorme de abordagens, anunciada pelo Vice-Presidente Alfonso Rueda, anunciado pelo Presidente do Eixo Atlântico, anunciado pela vontade dos empresários, anunciado pela vontade dos reitores. É um caminho com vários caminhos, mas para um caminho final, que é esta região única que é o Norte de Portugal e a Galiza, esta Euro-região, que faz parte de 2 países, mas que tem uma história comum que nós queremos reforçar, será uma região onde as pessoas se sentirão melhor no futuro. O que nós queremos saber é, diga, quais são os investimentos mais importantes, quais é que destaca? Olha, há vários tipos de investimentos. Há, obviamente, investimentos de componente ainda infraestrutural. O Sr. Presidente da Galiza anunciou que está a fechar praticamente a questão da alta velocidade na Galiza, e a nossa vontade e o compromisso do Governo de Portugal e em conjunto com o Governo de Espanha de fechar e modernizar a ligação Vigo-Porto-Lisboa. O nosso anúncio em ligação com o centro do reforço da ligação de mercadorias à região de Castilha e Leão. Portanto, de parte de infraestruturas, as coisas não são muitas, nós temos boas infraestruturas nas regiões, mas agora é trabalhar sobre a questão da competitividade. E aí os programas de mobilidade de pessoas e investigadores são um passo decisivo. A cooperação mais ligada à matriz regional do Instituto Ibérico de Nanotecnologia, onde as 2 regiões vão pegar num projeto que é um projeto dos 2 governos e trabalhar sobre ele, e a ligação da realidade futura a projetos ligados à competitividade e à internacionalização da economia é aquilo que vamos fazer. E tem várias vertentes: a questão do Caminho de Santiago ligado à matriz cultural, a questão da cooperação entre centros de ID, porque as 2 regiões têm centros de investigação de nível europeu e mundial em algumas áreas, em áreas mais ligadas às ciências da engenharia, às ciências da vida, às ciências do mar. A cooperação da Universidade do Porto com a Universidade de Vigo e com o Instituto Oceanográfico é conhecida e vai ser reforçada. Como sabem também, os envelopes dos programas regionais estão muito dirigidos para esta vertente da inovação, do conhecimento, e estão mesmo, e vai ser por aí que tudo passa, e portanto nós vamos ter uma região mais focalizada aqui. Qual é o montante que está disponível para esta Euro-região? Olha, já sabe? Ele tem vários domínios. O montante do PO Norte é conhecido. Okay? O Programa Regional Norte é conhecido. O montante da Galiza, penso que também neste momento o Governo da Galiza está a negociar, e sobre isso, como entendem, não vou dizer palavra. Temos também o programa POCTEP. Vamos ter o programa Espaço Atlântico, que vai continuar a ser gerido a partir do norte de Portugal. Se somar o POCTEP, se somar o POCTEA, que é o antigo Interreg, e se somar o acesso direto, que vamos ter que reforçar os programas comunitários em Bruxelas, o dinheiro não é um problema. Nem será. Não faltará dinheiro para esta política. E sobre a conexão ferroviária para Aveiro? A conexão ferroviária Porto Vigo-Lisboa, o compromisso do Governo português é muito claro e reafirmado ao mais alto nível em tempo. Sobre a ligação a Aveiro-Salamanca, não tenho indicadores ainda.